Se podemos abrir a billa e encher un vaso con total tranquilidade, é porque antes a auga pasou por un longo tratamento. Xa os nosos antepasados empregaban rudimentarias depuradoras feitas con grans de area, carbón ou madeira. Miles de anos despois, esta membrana de grafeno case transparente é a candidata ideal para construir as depuradoras do futuro. Ten todas as vantaxes deste curioso material. 200 veces máis forte que o aceiro e máis lixeiro que o aluminio, cunha característica engadida que o converte nun potente e duradeiro filtro. Foi desenvolvida polo Centro Singular de Investigación en Química Biolóxica e Materiais Moleculares da Universidade de Santiago, onde conseguiron deseñar un grafeno poroso capaz de filtrar moléculas á carta. Estes poros modifican as propiedades do grafeno e fan que sexa permeable ao paso de determinadas sustancias. As potenciais aplicacións inclúen a potabilización de auga, a secuenciación do ADN, a separación de gases de efecto invernadoiro e incluso a diálise de ril. O proxecto realizouse en colaboración con físicos do Instituto Catalán de Nanociencia e Nanotecnoloxía para ensamblar cada peza da membrana como se fose un puzzle. E as súas propiedades simuláronse no Centro Internacional de Física de Donostia. A prestixiosa revista Science publicou os resultados pola gran trascendencia deste innovador material, que foi elixida a mellor molécula do ano en 2018 pola Sociedade Americana de Química. Hai outra vantaxe importante respecto ao grafeno estándar. Os poros convérteno nun semiconductor e isto abre a porta para o seu uso en dispositivos electrónicos para substituir os componentes elaborados con silicio máis voluminosos e ríxidos. A malla de grafeno está xa patentada e os investigadores do CICUS iniciaron os contactos con empresas e fondos de investimento para levar este material multiusos ao mercado.